Aquilo de o mal tempo boa cara parece que se te resiste aos pequenos comercios. O verán non dá chegado e as vendas inevitablemente resístense. Iso que na meirande parte das tendas xa podemos ver o cartel de rebaixas nos seus escaparates. Hoxe demos unha volta polos establecementos do centro de Vilagarcía. Cun ollo no ceo, os vendedores recoñecen que as expectativas de venda non son moi boas. Este año el tiempo pues no viene de todo como queríamos y bueno, aún falta, estamos aún casi no en la mitad del verano, pero casi, entonces a ver si aún podemos repuntar un poco las ventas, porque el tiempo no está acompañando. Mis expectativas de ventas, pues el día a día con el tiempo no ayuda a nada y eso es un factor que es bastante, que nos echa mucho para atrás. Un día como o de hoxe non hai nadie, non hai ninguén. Cando fai bo tempo animas a cousa e tes movimento de xente, pero un día como os de hoxe, o estar así tempo tan malo, baixa moito. A situación é bastante complicada polo que teño comentado cos compañeiros e está sendo bastante duro todo isto. A outros, por sorte, o mal tempo non lles está a afectar tanto. Estamos moi contentos, eu penso que aínda con tempo está así un pouquiño mal, pois mellor, a xente non vai á praia e ven a comprar as rebaixas. Unhas rebaixas que, segundo nos din, xa non son o que eran. Aquelas longas ringleiras de xente nas caixas ou aquel ir e vir nos probadores semellan escenas do pasado. Os comerciantes achacan o cambio normativo que, segundo indican, beneficia as grandes superficies. Din que non poden competir con elas e ironizan con que se apliquen descontos á roupa de verán prácticamente antes de que arranque a campaña. Non é o momento de facer rebaixas. Galicia ou a nosa zona ten unha particularidade, que o verán non empeza hasta ben entrado xulio. Todo o mundo sabía cando empezaban as rebaixas e entón era máis fácil. A xente cando iba ás rebaixas, iba ás rebaixas. E agora, como a mitad estamos de rebaixas, a outra mitad non, entón é un pouco... A min, desde logo, usaban máis antes. Ahora ya las superficies grandes parece que nos están comiendo un poquito.